vaca Marjorie andaba triste como un día sen pan. Que tes, Mar? Cacarexaban as pitas. Non me sinto especial. Dicía Marjorie. Non podo montar en bicicleta ni dar un pincho carneiro como as outras vacas. É que me sinto tan pouco original. Esa noite, as pitas comenzaron a tramar un plan ben enseñoso. Murmuraban. A mañá seguinte, produciuse unha conmoción descomunal na eira. Puxa un ovo! Chiou Marjorie. As outras vacas todas quedaron apampando. Ningunha delas nunca puxera un ovo. E ata o granxeiro apareceu a todo correr. Ai, mi madriña! Berraba. Marjorie puxo un ovo. A muller do granxeiro chamou ao xornal da vila. As xentes viñan de todas partes. Estamos extremadamente orgullosos de Marjorie, Declarou o granxeiro ante a multitude. Agora Marjorie sentíase moito máis especial. E as pitas tamén estaban contentas como unhas castañolas. Pero as outras vacas non estaban tan contentas. Agora, o de andarmos en bicicleta e darmos pinchacarreiros paréceme ordinario. Estate pasando algo raro. As vacas non poñen os ovos, solo as pitas. Pensamos que non fuches ti quen puxo ese ovo. Dixéronlle as vacas a Marjorie. Pensamos que foron as listas das pitas quen o puxeron. Marjorie quedou pasmada. Probádeo! Dixeron as pitas. Polo tanto, quedaran todas esperando a que o ovo chocase. Fitaban un día e máis outro, como Marjorie sentaba no ovo para mantelo quente. Pero non pasaba nada. Ata que de súpeto, unha mañá escoitaron un ruído. Tap, tap, tap. Aquí está, berrou unha das vacas. E cando Marjorie se puxo de pé, o ovo escachou, rompeu e saíu dando un chimpo, un emburullo de plumas pequeno e marrón. Aí o vedes. Dixo unha das vacas asentindo. Un pito. De súpeto, a minúscula criatura ollou cara arriba para Marjorie. Berrou ben alto. Marjorie sorriu e apretou ben forte o seu pequeno. Unha vaquiña. Dixo, e de seguido chamoulle Daisy. Ah, eso es ti.